Hola, hola, sí, hola. Hola. Hola, boas tardes. Hoxe estamos aquí nunha xornada especial, non só o último partido desta tempada 23-24, sino que tamén estamos colaborando ca Cruz Vermella nunha recollida de alimentos. Sabedes que é unha necesidade especial, fai falta sempre pois colaborar, e en este caso pois estamos hoxe dentro día 2 o día 10, a Escola Básquet Siria está recollendo alimentos para donar a Cruz Vermella. Hoxe puxemos como feito especial neste último partido de Liga EVA, pois bueno, vamos co segundo carro e esperamos que hasta o día 10 podamos seguir colaborando un pouco máis. Moitas gracias e por estar hoxe aquí e pola labor que facedes durante todo o ano. Un aplauso, por favor. Vamos a seguir, recordar que no terceiro cuarto é cando vamos facer o sorteo, creo que ainda queda unha rifa máis para vender, pero hoxe tiñamos un sorteo especial para os socios, entonces temos aquí xa a Manuel que vai facer de mani inocente, todos a xente que ten un numeriño, vale, que se vai sacar, pois vai ter unha camiseta do equipo de Liga EVA firmada. Pois, vamos a ver, veña, a mani inocente, aí, no. A ver, o número, isto ten que ser presencial, polo tanto ten que estar aquí. O número 129. 129, si a ter, por favor, Samuel, vais a ser a eso. Gracias. Recordad, terceiro cuarto, facemos sorteo.
Alex, que está siempre igual.
Hola, ¿sí? Vale, vamos a hacer un sorteo rápido das rifas, vale? Temos como primeiro un pack de camisetas de Básquet Siria para o número 206, os aparece pack de camisetas de Básquet Siria. Si está, vamos, vale, unha, dúas, 206, no, siguiente. 152, par de camisetas, no, unha, venga, perfecto, baixamos, neste caso unha caixa de riquiños de San Brandán para o número solo quiere pero no quiere 101, por eso vais a robar 101, número 101 aparecido 101, moi ben María, subimos todos ahora e neste caso parece curada o terceiro sorteo para o número 150, que se aparecerá. Vamos, la última pared curada 150.
necesitas otro, toma, porque no sé pequeña. Yo voy a dar a... Martín, vas a poner oca. ¿Qué es